Estamos aquí outro día máis para presentar unha campaña que este verán doa sangre no Carballiño. Vamos a ver, esta é unha campaña para intentar concienciar as persoas que no verão fai falta moita máis sangre, por desgracia, hai máis desplazamentos, máis accidentes, máis se fai falta, e, sin embargo, é na época do ano onde menos se doa. Entonces, desde aquí, dentro do Concello de Carballiño, queremos apoiar estas iniciativas que hai todos os veráns e intentar animar as persoas que hoxe son outros, pero mañá podemos ser nós. Sempre fai falta ter o banco de sangre en condicións e para necesidades das persoas, e dende aquí, pois eso, animar a todos que doen, que vamos estar aquí o 23 e o 24 de xullo. É certo que en verán é máis complexo. O sea, primeiro, non é que aumente o consumo máis ou menos nos nosos hospitais é máis ou menos estable, non? De feito, casi un 60%, incluso máis, é para enfermos crónicos. O sea, non é por trasplantes, ni accidentes, ni cirurxías. Os enfermos oncohematolóxicos consumen crónicos casi o 60-70% da sangue, que iso é moito, non? Entón, é certo que en verán disminuyen as doazóns, por qué? Por, primeiro, as olas de calor non axudan, eso está claro. E segundo, os nosos doadores habituais non están localizados. Vanse de vacacións, están outras cousas, normal, non? A xente ten a súa vida, é complexo. Entón, os vas deixando, entón, bueno, as necesidades aumentan e os nosos hospitais é un bien esencial. O sea, sin sangue non hai cirurxías tampouco. Ou, como decía Silvia, tamén aumentan os desplazamentos, máis accidentes, tamén máis cirurxías, máis trasplantes, iso tamén é un consumo importante nos nosos hospitais, non? Este año o slogan é un alento de vida, non? Que é un pouco un alento, un soplo de vida, non? Que o que recibe a transfusión é un enfermo que lo va, o sea, lo necesita e lo nota, non? Se tuvistes a oportunidade, mellor non, que sí, pero bueno, de ver ou de recibir unha transfusión, é moi certo que é un alento de vida. É un acto solidario, altruista e necesario. E, bueno, a xente, cando fai a doazón, sale ben tamén, non? Física e psicolóxicamente, porque, por exemplo, se estás baixa de ferro, xa non te deixan, se tens algún problema de tensión, xa non te deixan. Entón, bueno, antes de facer unha doazón, facemos un chequeo, unha entrevista médica, miramos tensión, pulso, glóbulos vermellos, picamos o dedo para ver que non hai anemia ou falta de ferro, e se está todo ben, se pasas a facer a doazón. Son 450 mililitros o que se extrae de cada doazón, e con cada doazón axudas a 3 doentes ou pacientes. O sea, as sangres divídese nos nosos laboratorios, a sangue, e sacamos glóbulos vermellos, plasma e plaquetas. As plaquetas só duran 7 días, e sobre todo se utilizan para enfermos onco ou oncohematolóxicos. Para risco de hemorraxia, entón transfundes plaquetas. Glóbulos vermellos e plasma. De plasma sacas tamén factores de coagulación, para hemofílicos, bueno. O sea, podes axudar a moita xente, non? Con mínimo a tres doentes. Entón, bueno, animar a todos os habitantes de aquí, do Carballiño e alrededor. Estamos 2 días por campaña de verán, o xoves 23 e o venres 24, pola mañán de 10 a 2 e pola tarde de 4 a 9. Pola campaña un alento de vida. Se vas a doar pola mañán, debes ir, non podes ir en xaxún, o sea, debes ir desayunado, almorzado. Se é pola tarde, 2 horas de digestión, eso é importante, e ter moito líquido no corpo, eso é importante.